Vamos a atar, en primer lugar, a reforma integral da Casa da Cultura, porque cumplimos todos os requisitos, e se vai ir na liña do investimento mínimo de 500.000 euros, e na outra liña vamos a facer o que é a reforma das colonias, do edificio das colonias. Trátase de dous edificios públicos que precisan dunha rehabilitación urxente. O Executivo está a ultimar xa a redacción dos proxectos para concorrer á convocatoria das axudas que poderán xestionar a través da oficina Next Deputación, habilitada pola Administración Provincial para dar apoio técnico aos concellos. Dous edificios públicos que necesitan unha reforma ya. E estánse preparando os proxectos, están moi avanzados, porque desde que saleu as líneas, xa levamos traballando en elas. Unha temos que presentarla para a semana e depois a próxima dentro dun mes.